Ben, como así o fixen diante do secretario o día 21 de maio de 2020 ás 11:49, pois eu comunicolle a miña decisión de dimitir a esta corporación. Por lo tanto, agradecer a comprensión e sorte ao futuro ou á futura alcaldesa. Moitas grazas. Así oficializaba Xoán Castaño a súa dimisión como alcalde de Catoira. A falta de 11 días para cumprir un ano no cargo, o nacionalista abandona o seu posto para facilitar un goberno progresista co PSOE. A súa renuncia permitiu esquivar a moción de censura acordada entre PP e os socialistas de Alberto García. 3 dos 5 edís do PSOE, encabezados por Daniel Touriño, desmarcáronse a cambio da marcha de Castaño. Esta xente deixouse levar por os medios de Internet, Facebook, non sei que, donde o Bloque isto domina moi ben e foi convencendo a parte da nosa lista. Por lo tanto, dicirlle que non vou entrar por o aro do Bloque. Non entrei nunca e eles nunca ganaron unhas eleccións a Catoira. As eleccións ganeinas eu Catoira sempre. A sesión desta mañá transcorreu sen sorpresas. Agora teñen 10 días para convocar o pleno de investidura e escoller un novo alcalde. O exrexedor Alberto García xa anunciou que non pensa renunciar en favor de Touriño e presentará a súa candidatura. Eu xa vos lo deixei claro desde o principio, non me vou a retirar, por un capricho do Bloque ou por un capricho de calquera compañeiro do partido. A nosa candidatura é a mayoritaria, non hai duda. Se algún quere vir comigo, non quere vir comigo, pois é responsabilidade desa persona. O Partido Popular, que hai menos dun ano votaba a favor de Castaño e lle entregaba a alcaldía, hoxe celebraba tamén a marcha do nacionalista. Ata o último momento temían que o xa exrexedor retirara a súa dimisión. Chegou este momento, quitámolo e agora habrá que escoller un alcalde. O alcalde que salga de aquí non vai ser posto polo Partido Popular, iso podemos ter seguro. O Partido Popular vai votar polo Partido Popular sin permitir as tonterías que fixo o BNG durante todo este ano e que non lle permitimos máis. Hoxe foise e non se foi dimitindo, como di el, para ser un héroe polo pobo de Catoira. Hoxe foise pola moción que presentou o Partido Popular. Na sesión tamén tomou posesión un novo concelleiro do Partido Popular. Gustavo Comparada entra para sustituir a María Raquel Rey, que renunciaba a súa acta a finais de febreiro.